As rúas de Boiro contan dende hoxe con 16 novos protagonistas. Son 8 empresarios e 8 clientes que se converteron en imaxe da nova campaña da AVE Xuntos Sumamos. A campaña física composta de cartéis repartidos pola Rúa Peonil e 2 pancartas de gran formato na fachada da Praza de Abastos irá acompañada da promoción digital a través das redes sociais. Nestas pancartas, como vedes, sale un empresario e unha empresaria cos seus clientes. O que queremos reivindicar é que para nós o máis importante son os clientes e as clientas que veñen todos os días aos nosos negocios, pero tamén que sin negocios o Concello pois non sería tan forte. Eu creo que hoxe en día Boiro é un nicho onde todo o mundo quere abrir o seu negocio e para nós iso é o máis importante. Nada, a campaña, como decía, é moi parecida ás que fixemos anteriormente. Anteriormente poñemos as pancartas na calle peatonal e como novedad puxemos 2 lonas de 16 metros cuadrados ao lado do Concello onde se ven as oito caras dos nosos socios e socias cos clientes e onde queremos potenciar e dicirlle á xente que se acorde do comercio local que cada día está máis forte aquí en Boiro. Para finalizar, nada, vamos a facer unha campaña de publicidade nas redes sociales presentando aos protagonistas da campaña. Dende o Concello colaboran con esta e con outras iniciativas impulsadas pola AVE, encamiñadas a dinamizar non só o comercio, senón os demais sectores económicos de Boiro. E queremos seguir medrando en comercio minorista, tamén maiorista, queremos seguir medrando en hostelería, queremos seguir medrando en esa praza de Abastos que se ve aí ao fondo, e como non, no sector tamén no sector da construción e no sector da industria, que son moi importantes tamén para o noso emprego, non? E seguiremos facendo con toda a forza. Como complemento da campaña poránse en circulación 2.000 bolsas de algodón que se distribuirán gratuitamente entre os clientes.